vos contaba, non? Foi no Queen Elizabeth II. Uma noite de nevo, estaba eu pasando pola coberta de primeira clase e de repente saiu de entre a brétema esta muller misteriosa. Invitei nun cigarro e aos 10 minutos non me dixades como xa estaba no seu camarote. Como era aquela muller? Man, que queres que che diga? Eu non vin ben ata mañá seguinte, claro, non? A luz do sol. Decateime de quen era. Entón, fun ata a porta, dei o último bico e dixenlle: Talojiño, Madonna. Madonna? Ela. Estiveches con Madonna? Non ten mal, hijo. Esta vez superaches de petróleo. Que trola. Pero que saberás ti do que pasa no mar? Se protección civil sempre navegadas e zapatillas. O día que embarques como amigo como a petróleo, has de saber o que é o mar. Que mangui. E ti nunca coñeciches ningunha estrela pop nas túas viaxes? Non, porque eu ando a pesca do día, vou e veño no mesmo día. Pero o día de mañá é de sair a ver mundo, como fixo o petróleo. Pode acabar a historia? Sí. Ainda tes máis que contar? Despois de pasar a noite con Madonna, porque pasar a noite con Madonna desembarquei en Macao. E fun ver o meu amigo Lacón Lucien, que facía tatuaxes. E díxenlle: Lacón, tatúame aquí Madonna Forever. Pero Lacón, con moito sentido, dixo: petróleo, as Madonas veñen a o que queda é o país. E tatuei o escudo de Porto Sás. Bonito, Impresionante. Eso, Quen estás en copa? Eu? Andrés leva unha carreira meteórica. Sí, ainda recordo cando chegou a empresa. Quen lle ia dicir que chegaría a vicepresidencia pasando por riba de nós? Por méritos propios. Ninguén o dubida, Mónica. Pero eso non quita para que lle teña envexa. Contame, como vai vos? É unha ruptura definitiva? Non, é unha separación temporal. Querémonos dar un tempo. Xa sabes como son esas cousas. Non o deixes escapar. Andrés vale moito, e máis agora que é vicepresidente da empresa. Aí ven. Non sexas modesto vicepresidente. Enhorabo, Andrés. Grazas. Pero estades vos precipitando. Ainda non aceptei o cargo. E que esperas para facelo? Mira que todos estes trepas andan detrás do teu posto. Hai algo que vos teño que dicir. Non vou aceptar o cargo. Será unha broma, non? Non. Vou deixar a empresa. Pero tes algunha oferta mellor. Marchas coa competencia. Non, non marcho coa competencia. Son moitos anos os que levamos traballando xuntos e non me podo queixar. Cando entrei aquí, case ao sair da facultade, a miña intención era deixar aparcadas por algún tempo as oposicións de xuiz e ver como era o mundo real. Pensei que ia ser cousa dun ano ou así, pero a sentarme conta foi pasando o tempo e aquí me tedes, xa vai por 10 anos. Nese tempo pasaron moitas cousas, pero nunca esquecín a miña primeira vocación de ser xuiz. Ben, o que vos teño que dicir é que hai tempo apunteime a unhas listas e onte recibín unha carta. Chámame para ocupar unha praza de xuiz polo sistema de provisión temporal. Non me digas que pensas aceptar. Incorpórame inmediatamente. Non o entendo, Andrés. Se tes algunha queixa ou hai algo que nos... Non, por favor, non teño queixa ninguna. Fostes uns compañeiros excelentes. É só que necesito cambiar de rumbo.
Que pasa? A miña marcha non é motivo para que vos poñades tristes. Veña, facédeme o favor de brindar comigo por todos os anos que compartimos nesta casa. Por eses anos. Sabedes que? Mañan chega o xuiz novo á vila. Díxome o Pitusa no xulgado. Un xuiz novo? Pois non sabe onde se mete. Ha de ser como a todos. Se sois en Portosás é unha bicoca. E non, botar unha firmiña, algún caso de terras e listo. A cobrar a fin de mes. Listo, sí. Algún delito ecolóxico tamén. Aí anda outra vez a ecoloxista. Por un día que me perdí o aceite a moto, levas 2 semanas rompéndome a cabeza. Voume para o mar. Pauliña, meu. Hasta logo, Mangui. Pauliña, aquí non hai delincuencia, Aquí non hai nada. Bertiña, levas 2 anos aquí, e nunca che escoitei dicir unha cousa boa de Portosás. E lá non hai nada que che guste na vila. A parte de min, claro. Saca dai, anda. O único que me gusta de estar aquí é que estou conseguindo puntos para que me trasladen a algún hospital de Vigo. Onde serás unha medicucha máis? Mira ti, en cambio aquí, a única doutora. Vives como unha raíña. Un chope. Anda, cala xa. Marcho para traballar. Petróleo! Evaristo Currás. Aí tes. Son como puños, E tiñas que ver como rompía o mar. Boa, se os teño que cobrar polo medo que paso me caje na Mariluz. Curras, non serán percebes. Estamos en veda. Precisamente, Juapiña. En veda é cando hai que rarear os grandes para que medren os pequenos, entendes? Ten coidado, Currás, que mañá chega un xuiz novo e non sabes ti como andan cos mariscadores furtivos. A mí non ten nada que me facer o xuiz. Eu son insolente. Di insolvente. Insolvente, se dixe. Insolvente. Boa! Non me veñas con parvadas. Ti sabe a miseria que cobra un xuiz. É un soldo digno por un traballo digno. Xa lle gustaría a moita xente gañar eses cartos e ademais dormir tranquilos por a noite. Non, Andrés. O que lle gustaría a moita xente gañar os cartos que gañas ti aquí no consulting. Mónica, só quero sentirme mellor. Sentirme ben co que fago. Realizarse no traballo non é só gañar moitos cartos. É que decidir sobre a propiedade dunha vaca ou sancionar un tractorista borracho. Baste sentir máis realizado sendo xuiz dunha vila de mala morte que sendo vicepresidente da firma. Pois é posible. Ademais, alguén ten que decidir sobre a propiedade das vacas. Xuiz nunha vila ti que nunca saíches da cidade. Non poderás adaptarte a vivir nunha aldea. Claro que poderei. Pero Andrés, se a última vez que fomos a casa dos meus pais casi chamas a protección civil porque había unha araña na ducha. Mónica, non podo seguir así. Estou farto deste traballo, entendes? De gañar cartos destruindo o que outros construen. Farto de traballar cada día con xente de que non me podo fiar. Hai un pouco dixeches que eran uns compañeiros excelentes. Mentín. Son un fato de avariciosos e conspiradores, e ti sabes. Son uns bons profesionais. Pero non son felices. Nin eu tampouco. Os cartos, cando se teñen, non teñen importancia. Eu necesito recobrar a ilusión que perdí en tempo. E eu, Andrés, tamén perdiche a ilusión por min. Queres marchar canto máis lonxe mellor. Mónica, por favor, non volvas con iso. Sabes que non nos ia ben. Pero nada é definitivo. Todo ten solución. Que eu queira deixar a empresa para ser xuiz non ten nada que ver con nós. É simplemente que quero cambiar de vida e agora teño a oportunidade. Estás tolo, Andrés. Se cadra así, pero sei o que teño que facer. Por lo menos pensa. Non podes tomar unha decisión tan precipitada. Que non é unha decisión precipitada. Levolle dando voltas hasta hai tempo. E nunca me dixeches nada. Mira. Sei que non é fácil que o entendas. Pero, por favor, non intentes facerme cambiar de opinión, vale? Está ben, Andrés. Non penso volver falar deste asunto. Que, neno? Que hai? Moito vendaval? Un lote, che. Eres unha xoviñas? Quítame ese peixe de diante, che, levo todo o día sen ver outra cousa. Tiña gana dun bocadillazo chourizo. Bocadillazo de chourizo de expresar o mellor peixe de todo Portosás.
Rapazada, non tedes nin idea. Bertiña, de segundo tes, caldeirada... Non teño fame. Pero que vos pasa a todos hoxe co meu peixe? Sei que a miña caldeirada non é refinada abondo para o gusto da doutora. O gusto da doutora nunca se deu afeito aos sabores bravíos de Portozás. A doutora debería deixar a medicina e meterse a atriz, porque a noite pasada fíxome creer que toleaba por os sabores bravíos de Portozás, Gústame a túa caldeirada, Petróleo. Pero non teño fame. Estou preocupada por María. Xa, o problema... É serio, O que non sei é por que ten tantos reparos en vender a casa. A minha muller é normal que unha viúva non se queira desfacer da casa que fixo co seu home. Que hai que Suso desaparecido 2 anos, non é tempo. Non desapareceu, morreu. A ver se vos afacedes a idea dunha vez. Non atoparon o corpo, Bertiña, non atoparon o corpo. Cando un mariñeiro desaparece non sempre ten por que ser un morto. De eso sabemos algo aquí na Costa da Morte. Non vou discutir contigo, Petróleo. Marcho. Voulle facer unha visita a María. Dalle un biquiño da miña parte. Vale. Hasta logo. Se cadra volvo por aquí despois. Deixame unha pouca caldeirada para a noite. Xa sabes que é cando máis me sabe. Como non apures, igual queda sen ela, Pensa ben. Dixeches que non ias volver a falar disto. Vas te arrepentir. Ainda estás a tempo de que o Consello de Administración te readmita no posto. Mónica, a ver se o entendes. Está decidido. Xa non son abogado da empresa, agora son xuiz. En fin, creo que xa está todo. Está ben, non vou insistir máis. Se é o que queres, faino. Agradezoche que faga o esforzo de comprenderme. Podo tir ver. Podes vir cando queiras. Deus, Mónica. Ata pronto, Andrés. Ainda non sei onde vou vivir, pero en canto teña un enderezo chámote. Espero que sexa pronto. Non quero que te esquezas de min. Sabes que non o hai facer. Podemos ser amigos, non? Sí, claro, amigos. Irei te ver en canto poida. Xa vai! Imos ter que vender a casa. Non sei, Iria, non sei. Non a podemos perder. Pero tampouco a podemos manter. E se a vendemos, teremos cartiños para pagar as débedas e comprar un piso na vila. Pero non é o mesmo. Non é xusto. Adiante. Hola. Traio café e galletas. Desta vez invito eu. Hola. Que vos pasa? Nada. Que andades, co da venda da casa, non? Seguro que vos pagan moitos cartos por ela. E se comprades un piso na vila non terei que andar derreada para subir aquí. Vaya conto. Vistes os pisos que están facendo detrás da praza, de primeira? Moito mellor que esta casa. Meu pai amañou no mellor que puido, Veña, Iria, a clase, que chegas tarde. Vale. Chao. Veña. Ata logo, Berta. Ata logo, Iria. Gracias por intentar animar a Iria, pero sabes que non é fácil de enganar. E ti menos. Pero tens que ser realista. Para que queredes unha casa tan grande para vos as dúas? E moito menos aínda se te tens que endebedar para pagar a hipoteca. Xa o sei, pero despois do que traballamos, Susa máis eu para ter, que desgusto había levar se soubese que temos que deixar. Suso xa non está. Agora tens que pensar no que é mellor para ti e para a túa filla. Tes razón, pero se houvese outra solución... E por que non aluga a parte de arriba? Así terías unha axuda para pagar a hipoteca. Xa o pensei, pero iso de meter unha persoa extraña na casa, non sei se me darei a feito. E despois está Iria. Ademais, non sei para que falamos. Andando o couto detrás da casa, é inútil pensar noutra solución. E por que terá tanto empeño en mercala? Porque é o dono de todos os terreos á volta. Falta o meu. Creo que quere facer uns apartamentos ou algo así. Non sei como pode facer o que fai. Andar detrás das casas da xente que non as pode pagar. Pero se o que me ofrece está ben. Ese non é o problema. De calquera maneira, tens que tomar unha decisión canto antes. Que non me fajo a idea.
Pois daste que a facer, non che queda moito tempo. Pero mentres non veña o xuiz novo, non me poden botar fora da casa. E logo? Claro, ele é o que ten que firmar o embargo. Se ainda me deixase explicarlle o caso... Non te fagas ilusións. É a miña última esperanza. Cando chega? Pois se non chegou xa, está a piques de chegar. Boas tardes. Unha infusión de menta, por favor. Infusión de menta. Infusión de menta debo de ter eu por aquí. Infusión de menta. Non se atopa ben, non? Se quere dolle unha aspirina ou algo? Non, a cabeza non me doe, Non, infusión de menta. Podolle pôr unha copa dun licor que facemos por aquí e lle moi bo para as queimuras? Para acidez? Non. Se non ten menta, poñame un té. Té? Ai, té, si teño té. Teño de importación, pídemo moitos que estiveron na emigración en Inglaterra. Todo canto té hai no mundo, pídemo a min. Porque eu traballei no mercado que levaba té de China, Pakistán, de Ceilán. Acórdome unha vez leváramos un paso de mar, fora toda a carga ao mar, 30 toneladas de té facendo infusión na auga salgada, ondas de té de 10 metros de altura, unha resendo a framboesa que aquela... Fascinante. Póñame un té calquera. Xa lle contarei noutro momento que eu disparme. E que, de visita en Porto Sás, é bonito isto, Non, veño para quedar. Chámome Andrés Domínguez, incorpórome como xuiz. Un xuiz? Eu son Celso. Pero aquí todo o mundo me chama petróleo nas plataformas. Atendede, o xuiz novo. Mi madriña, esta é Paula. Está á fronte de Protección Civil. Que tal? Teño aí o meu posto. Aquí, no bar. Home, o petróleo non é simplemente un bar, señor xuiz. É o bar da confraría de pescadores. Ui, ten unha ferida na cabeza. Sí, é que freí de golpe co coche e petei contra o parabrisas. Non quere que lle faga un emplasto de ervas? Todo natural. Non, gracias, non é nada, Eu son Mapi. Tamén traballas en Protección Civil? Que va, eu ando mal, señor Suís. Encantado, Mangi. Mangi non, Manjui. Jui. Jui. Onde hai un hotel por aquí? Hotel non lle temos agora porque estaba o Zurich. Pero está pechado por reformas, non? É que non estamos en temporada de turistas, É un sitio no que aluguen cuartos ou algo? Home, aquí temos un par deles, pero non sei se serán axeitados para un xuiz. Non, que va, váleme ben, Sí? É por uns días ata que tope unha casa. Síganme por aquí. Ata logo. Ata despois, Suís. E saber a que pouco traballo lle damos aquí en Porto Sás. Este é o sitio máis tranquilo do mundo. Iso espero. Voulle facer o emplasto, en canto teña súbollo, vale? Gracias. Veña. Por aquí, señor xuiz. Parece simpático, non? Simpático, dixo. Chamoume Manji, e eso como se che chama ladrón. E soa moi mal cando cho di un suís. Hai un asasino en Porto Sás. Que dis? E ven por min. Que desgracia. Estaban ali mortas Pepita e Roberto. Seguro que foi o Tarasido. Me cago en nada. Currás, non empeces con unha das túas. Ai, veñe dicir ao suís que ten un asasino esperando por ele. Tolo está.
Que tal, xuiz? Algún problema co cuarto? Non, todo ben. Podo tomar algo ou xa está pechado? Claro que pode, non vai poder. Xa lle encontrei a menta, quero unha menta. Non quero menta. Marchamos, un pouquinho, tal. Va, ata mañá. Buriño meu. De que o licor ese que fan aquí? Caramiñas. Licor de caramiñas, aquí o que temos. Pois unha copa del, sí. Non é mala idea, voulle tomar eu outra. Fajo eu. Traemo a aguardente de Ourense, e poño as caramiñas a macerar. Aquí pasémoslo moitos. Que tal, como vai ese corte? Creo que mal. Parece que se me está infectando. É que non lle debío facer caso a Paula. Paula, ás veces, é o que ten. A ver, déame iso. Vai dunha vez, Raca. A ver, probe as caramiñas, a ver que tal. Chin, chin. Rasca un pouco, non? Non, está moi bo, Sente. É que xa leva moito de xuiz. Non. Mañá vai ser o meu primeiro día. E madriña, moita experiencia non ten. Ninguna. Teño algo de medo, Pero, desde logo, a miña intención é a de ser un xuiz o máis honrado e competente que poida. Home, non. Os outros xuíces que tivemos aquí en Portosás non duraron moito. En canto podían, marchaban todos para outro sitio. E por qué? É que non é doado ser xuiz en Portosás, porque aquí coñecémonos todos. Entón, darlle a razón a uns é quitarlle a outros. Non sei se me entende. Comprendo. É fácil facer inimigos, non? Claro. Non lle envexo nada o traballo que ten. Pero alguén o ten que facer. E levo toda a vida intentando deixar de facer o que facía para ser xuiz, así que... Logo non lle gustaba o traballo que tiña. Tomamos outro? Sí. Non me gustaba. Necesitaba cambiar de vida. A min pasoume o mesmo. Os 17 anos saín de Portosás para coñecer o mundo e a bofé que o fixo. Non creo que me quede ningún porto por visitar. Pero ao final das miñas viaxes descubrín que todas elas me traían de volta a Portosás e eu que sei, que ás veces un busca algo que ten diante dos ollos. É curioso. Eu quero creer que fixen o mellor deixando todo atrás, pero non sei. Ainda ando buscando o meu lugar. Home, claro, é que pode que o encontre aquí ou pode que non o encontre aquí. Esas cousas nunca se saben ata que se sabe. Non sei se me entende. Creo que sí o entendo. É lo que facía antes de ser xuiz? Básicamente, gañar cartos. Non lle mau negocio, non o? Estou pensando que se lle quedou libre o traballo ese que tiña, non me importaba nada collelo eu, Sinto, pero xa había moitos esperando polo posto. Home, non ia ver. Chin, chin. Hola, María, moito traballo. Como sempre. Que ruína de negocio. Non sei para que montei. Terás que ires a ti? Tes toda a razón do mundo, perdoa. Como vai o teu? Mal. Non? Sí, falei cos do banco e sei que non poden esperar máis a que lles pague. Eu podo che emprestar os cartos. Non, Celia, iso non é a solución. Non vou deixar de deberlle cartos ao banco para debertos a ti, estamos na mesma. Xa sei, muller, xa sei. Eu non sei que me dá que te teñas que desfacer da casa. E o peor é que cou tanta detrás dela. Se ainda mercase outro. Bos días, María. Que hai, Ramón? Fora daqui. Largo. Veño a falar con María. Contigo non quero nada, alcaldesa. Non empecedes. Celia, por favor, deixesnos un minuto. Vou para atrás. Pero vou estar mirando. Non vai a ser o demo que este manjante meta algunha cousa no peto e marche sin pagar. Celia, por favor. Vou. Non sei como a das saturado. Espero que non viñese só a falar mal da miña xefa. Xa sabes a que veño, a oferta segue en pé. Xa o sei, Ramón. Pero como comprenderás, para min non é doado tomar unha decisión. Non pensarás que me estou aproveitando. Non. Se como ofrece está ben. Ainda que non sei por que tes tanto interese en comprala xa. Podía esperar a poxa. Para que esperar? Sempre pode aparecer un expelido calquera e... Quero dicir
Que canto antes o solucionemos, mellor. Non lle fajas caso, neniña. Se che ofrece un canto ou que, é que vale moito máis. Espera, poxa, faime caso. Cala ti, Larcha. Calade xa, Manjante. Bruxa. Estálle rompendo a cabeza para que non me venda a casa, non? Non vou permitir que a estafes, ladrón. Estou ofrecendo un feixe de cartos por esa casucha. E falo por axudarte, non sei, Monchino. Por moita alcaldesa que sexas, non vas impedir que compre a casa. Non esteas tan seguro. A casa de Maroto vai ser miña polas boas ou polas malas. Mete-o na cabeza. Eso aínda está por ver, Monchino. Aquí ten. Hola. Un momentiño, estou ocupada. Moi ben, volvo dentro de 30 días hábiles. Bos días. Que se lle ofrece? Son Andrés Domínguez, o xuiz novo. María Xesús Seuane, pero pódeme chamar Pitusa. Son a secretaria do xulgado. Encantado. Debería ir ao médico a que lle mire eso. Non é nada, tranquila. Pois a ver que lle explico. Desde aquí atendémolo a xente. Tería que ser máis grande, pero... Está ben, non? A sala de vistas está por ali. Xa verá. Primeiro imos ao seu despacho. Temos moito traballo atrasado. Pase. É por aquí. Que pase. Como pode ver, non temos moitos luxos. Non, está ben. Parece cómodo. Supoño que saberá como funcionan os xulgados de partidos pequenos como este. Pois non lle teño moita experiencia. Ata onte era abogado de empresa. Deronme a praza polo sistema de provisión temporal. Novato. Que di? Nada. A toga era do xuiz que había antes. Nin me acordei de que tiña que levar toga. Quédame ben, verdade? Digno e maxestoso. A maior parte dos casos que tratamos aquí están relacionados con dereitos de paso, problemas de lindes, herdanzas e disputas entre veciños. Decidir sobre a propiedade das vacas e cousas polo estilo, non? Ese caso nunca se nos deu, de momento. Con isto, pódese facer unha idea. E non está de máis que se poña ao día co dereito marítimo. Tamén temos casos relacionados con ese tema. Sabe algo de dereito marítimo? Sí, claro que sei. O que pasa é que nunca me enfrontei a un caso práctico de xurisdicción marítima. Tome este libro. Aquí danse moitos casos. Introducción ao dereito marítimo. Ou como distinguir babor de estribor. Estes papéis están sin firmar desde que marchou o outro xuiz. Só é un trámite, pero teñen certa urxencia. Ah, entendo. Gracias. Pitusa, non? Se me necesita, estou fora. Da sardiña non pon nada lá. Algo sí que ven. Ajá. Pero eso está en inglés, che. O inglés é necesario para a internet, manjo. Será necesario para ti, mas para internet. Pero eu de inglés non teño nin papa. Que pon aí? Espera. Peixe gregario e peláxico... Vale, traduce. É o que estou facendo, Paspán. Ah, sigue. Carallo, rosmaba se ver isto. Veñen por min, petróleo. Outra vez. Perdíxete de lerias dunha vez, neno. Cajo na vida, estaban ali mortas. E o raposo non foi, petróleo? Andaban sempre xuntas, home. Roberta era a número 1 e Pepita era a mellor. Se lles faltaba falar entre elas, home. E que lles faltaba? Esta é unha conspiración. E agora veñen por min. Pero, niña, quen che vai querer facer mal? A ver, quen? A competencia. Pepe de Maruca. Ala. Outro día estaba masexando cando eu pós percebes. Vete así, idiota, Beristiño. Pepe da Maruca non é capaz de lle facer mal a ninguén, ó. Se non foi Pepe, foi ter sido. Ese non me pode ver diante. Pero de onde sacarás ti que non te pode ver diante? A ver. Tenme manía, petróleo. Pois viña, vai no denunciar o cuartel e acabouse, meu. O cuartel? Pois no cuartel, ti estás mal da cabeza. Pois eu que sei daquela vai onde xuiz. Vou onde o xuiz e dígolle que ter sido querme facer mal. E vai ela vai se poñer da miña parte, claro. Pois non, porque é un tipo xusto. Digo cho eu. Ainda non te coñece, ainda por riba é novato. Novato, iso que é? Bu é malo. Iso está por ver, Evaristo. É igual a estas alturas, seguro que se lle deron informes meus. Pero quen lle vai andar dando malos informes de ti, ovella? Eu que sei, calquera, eu que sei, joder.
Se cadra te razón. Se cadra. Pero non estou afeito a pedirlle axuda ao inimigo. Sabes como che digo? Sei, home, sei, xa sei eso, Evaristo. Evaristo Currás botando man da xustiza. Nunca tal se viu, Petróleo. Se cadra... Vouche facer caso. Vou ir ao xulgado e desta vez en citación previa. Vai, home, vai, que te ature o xuiz que preso está. Apunto, xa! Sempre sebes, Está tolo de todo este home. Está toliño de todo, O xuiz está moi ocupado. Quero xustiza. Se queres ver o xuiz, tens que pedir unha cita. Pois pídolle agora, que? Para aí, Currás. Estou che dicindo que teño que falar co xuiz. Sí, son eu. Que desexa? Vos. Eu son Evaristo Currás. Xuiz, veñen por min. O xuiz está moi ocupado. Ten moito que firmar. Non lle faga caso, señor xuiz. É un furtivo moi coñecido da bisbarra. Mataron a Pepita e a Roberta. É por riba un fantasioso. Perdoe, pero non entendo nada. Eu desconfío de ter sido. Pero igual foi Manolo de Maruca, excelencia. O tratamento é señoría, non excelencia. No tratamento de que? Cálmese, señor Currás. Sente. Gracias. A ver, conteme todo con calma. Xuiz, señoría, eu non lle fixen mal a ninguén. Pero aquí hai xente moi revirada. Xente que as vai jardando pouco a pouco. É o día menos pensado, sas. Non podería concretar? Que apareceron mortas as dúas. Pero quen está morto? Matáronas e non por necesidade, como facía o Lute. O Lute? Sí. Ben, descúlpeme un momentiño, señor Currás. Currás era, verdad? Evaristo. Sí. Que teño algo moi importante que facer, pero agora mesmo estou con vostede. Volvo agora a Pitus e xa acabo de firmar eses papéis. Ela onde vai, xuiz? Sí que está a xustiza, non? Para que vale un xuiz? Para defender a xente honrada de delincuentes como a ti. Pitusa, chegou o xuiz? Sí, esta mañán. Acaba de sair agora mesmiño. Polo que vale... Seguro que é o fulano polo que pasei ao entrar. E ti que? Xa andas metido en preitos? As apariencias se enganan, Couto. Desta vez, son eu que veño plantar unha denuncia. O mundo ao revés. Sabes se firmou o embargo da casa de María, a viúva de Maroto? Creo que sí, pero espero, se quere, volve enseguidiña. Deixa, vou ver se o encontro. Abor, Currás! Así que volve enseguidiña, non? A Couto ben que lle dá xabrón. A xustiza deste país está na man dos ricos. Non consinto que me insultes. Porque as verdades ofenden, Pitusiña. Se queres quedar aquí, senta e está calado. Tes un periódico, unha revista, algo para ver. Non te espero. Isto non é unha perruquería. Non é, pero a Couto ben que lle faz a rosca. A rosca é mala permanente. Sabrochar a la Petrina, se queda. Bos días. Mar de fondo. Robaliza. Está ben o mar para Robaliza. Hai botas na terra, mariñeiros á merda. Bos días. Vostede debe ser o xuiz novo, non? Sí. Chámome Ramón Couto, industrial. Encantado, que tal? Que contas, Melgacho? Robaliza. Melgacho é o mariñeiro que máis sabe de por aquí. Cando teña algunha dúbida, veña a falar con el. Menos mal que xa o temos aquí. Desde que marchou outro xuiz está a vila paralizada. Xa sabe, papéis en firmar e cousas así. Sí, Pitusa xa me puso día. Botei toda a mañá firmando. Moi ben, eso é un alivio para todos nós. Eso ten moi mala pinta. Sí, para mí que se está poñendo peor. A rapaza de Protección Civil fixeme un emplasto de ervas, pero creo que se me está infectando. A miña filla, Paula, está metida nesas cousas naturais. Xa sabe, cousas da mocidade. Pero non é nada, tranquilo. O que ten que facer é deixarse de ervas e vir comigo. Vamos ver a Berta. Berta? A médica. Ah. Hasta logo.
Mar de fondo. Berta, trae un ferido. Non é para tanto, A ver, que lle pasou? Pois nada, que levei un golpe contra parabrisas. Deixos. E tratou como merece, que é amigo meu. Amigo teu, e non tratar como se foses ti mesmo. Sente aquí. Así que é amigo de Couto. É un home moi agradable, verdade? Sí. Ai. Dói. Sí, un pouco. Non é de por aquí, verdade? Non, son da Coruña. É que está de paso. Non, veño para quedar. E espero que por moito tempo, se todo sae ben. Hai xente para todo. A Coruña, cines, teatros, cafeterías. Ainda non sei como hai alguén que poida renunciar a iso por vir a unha vila perdida como esta. Onte dixeronme algo parecido. Diríanlle, sí. Ai. Dólle. Un pouco, sí. E vostede é da Coruña tamén? Non, de Vigo. E que fai aquí se non lle gusta isto? Esperar a que me concedan o traslado. Leva moito aquí. 2 anos, unha eternidade. E onde se hospeda? Na casa de Couto? Non, non, que va, acabo de coñecelo. Acaba de coñecelo. Tenme que desculpar, eu pensei que era amigo de Ramón. Desculpala. Cousas miñas. E onde se hospeda logo? Porque o Zuriche está pechado, non? Estou no bar de confraría. No de petróleo. Agora me explico eu porque ten a ferida así de infectada. Pois non teño queixa ninguna do bar, E pensa quedar no de petróleo? Non, en principio non, é provisional, teño que buscar unha casa. Quería algo así tranquilo no campo, non sei. Unha casa no campo. Teño xusto o que precisa. Unha casa tranquila nas aforas. É dunha viúva que vive no piso de abaixo coa filla. Ten unhas vistas maravillosas. É unha construción como a de antes, unha casa grande, con luz, ten calefacción. Tome. Eu ten que ir hoxe sen falta. Gracias, Berta. Nada. Xa está. O que? A cura. Non, vou empezar agora. Antes, olle, botei unha ollada. Pois que alivio. Non se preocupe, que non é nada. Xa. Por que non marchas para casa, Currás? Xa é hora de xantar. Non me sae da gana. Eu non me movo daqui até que chegue o xuiz. Non creo que volva hoxe. É xa hora de fechar. Así que vai pensando en ir para casa. Ola, Pitus, está o xuiz novo? Non. Marchou xa hai un anaco e aínda non volveu. E sabes se mirou do meu embargo? Creo que sí. Penso que xa firmou a orde. Como? Sen falar comigo? O seu só era un trámite, María. Non vale de nada que fale con vostede. Como non vai valer de nada, Pitusa? Pero ese home non se dá de conta de que con botar unha firmiña pode deixar a xente sen casa. O mínimo que podía ter é un pouquiño de interese. É falar comigo, non? Comigo tampouco falou. Este xuiz é como a todos. Só lle fai caso a Couto. A Couto? E logo? Tamén estivo aquí preguntando por el. É polo seu. Ai, fala con Couto do meu e non espera falar comigo. O seu só era un trámite. E o xuiz non pode estar pendente de todo o mundo. Mire, Pitusa, é o seu traballo. Eu non son un trámite, Ah, carallo. Aí puxoche puntos sobre as comas, Pitusa? Que tía. De que? De queixo con anchoas. Arrecéndeche. Se me daras un anaco... Por que non vas comer á tua casa, ó? Non me movo daqui até que chegue o xuiz. Tacaña, que és como a virxe do puño. Que cruz. Deu chupaje. É a min que me desconte. Hola, Hola, buenas tardes. estou en plasto. Sí, é que se me estaba infectando a ferida. Unha reacción alérxica, seguro. E logo, de que vale a medicina natural se só serve para tratar a xente san? Eu non entendo nada. Mira, Manju, xa me estás enchendo. Que? Como foi o primeiro día de traballo aquí en Portosás? Pois non sabería dicir. O único que fixen foi firmar papéis. Ah, e tive unha denuncia. Se lle pode chamar así, claro. Un tal Evaristo Currás. Faloume dun crime de que perseguía alguén. Pero xa me dixo Pitusa que o home non anda moi ben na cabeza. Non, home, Evaristo mandillo eu, pero... Non é tolo ningún, é un pouco quimerista, pero non está todo, Pero non será certo o do crime. Home, crime... Diz que lle mataron 2 galiñas ou non sei que. 2 galiñas? Sí, atropelaron. Sí.
Seguramente sería un accidente, non? Andarían cebas pola estrada. Home, accidente o que vostede queira, pero non me gustaría nada a min estar na pel do asasino, porque cando a currase lle mete algo na chaveta, é mellor morrer, É mellor morrer. Pois terei que falar con el, a ver se atopamos unha solución. Home, digo eu, non o tome tan a peito, que son dúas galiñas. Non xa, pero... non sei, síntome responsable. Home, tome con calma, porque, aínda que lle dixéramos que Portosás é un sitio tranquilo, ainda vai ter que solucionar problemas máis graves co das galiñas de currar. Seguro. E coñecín un tal Ramón... Couto. Ramón Couto, sí. Non tardou nada en ir a ver, Parece que non te cae ben. Non, non é eso, non é eso. É que Ramón é como é. Non ten mal fondo, el, pero gustalle gobernalo todo. Entendo. E tamén coñecín a médica, a Berta. Unha repunantiña. Todo o día a falar de marchar pa cidade. Pero pedazo mullerasa, Sí, sí, ten moito carácter. Por certo, deu un enderezo dunha casa para alugar. Sei que é unha viúva. A ver. Ai, esta casa de María. É seguro que quer alojar? Berta dixo que sí, que fose canto antes. Será moi tarde agora. O mellor é tarde desde hai algúns meses, xuiz. Hola, está María Ares? Non, pero está a chegar. Queres pasar? Pois sí, gracias. Chámome Iria. Eu son Andrés, encantado. Senta. Queres un cacho de queique? Non, gracias. Está moi bo. Vale, un cachillo. Gústache? Está boísimo. Faino a miña nai. Tua nai? Si. Que é a neta da señora Ares? Non, son a filla. Non pensei que tivese unha filla tan nova. Non son tan nova, teño 10 anos. Non, é que pensei que tua nai era máis bella. Miña nai non é bella. Non quería dicir que fose bella. É moi bonita a casa. Verdade, é a casa máis bonita que hai, pelo menos para min. E para mí tamén. Non a virías comprar, verdade? Comprar, non. Non, en principio só pensaba alugala. Hola. Mamá, temos visita. É vostede a nai, diría? Sí, María Ares. sí son eu. Non, é que pensei... É que parece vostede a irmá de Iria. Pois teño anos para ser súa nai. Que vostede quer decir é que son moi nova para ser viúva. Pero non fai falta ser bella para perder o home. Son Andrés Domínguez. Cheguei onte para ocupar o cargo de xuiz. O xuiz? Si, viña polo da casa. Ai, polo da casa. Un pouco tarde, non lle parece? Perdón, é que non puiden vir antes, estaba traballando. Pero ben que apurou en firmar os papéis. Que papéis? Mire, vostede non ten nada que facer aquí. Que me deron este enderezo e dixeronme que... Deio Ramón, seguro. O señor Couto, non. Non, foi Berta. Mire, faga o favor de marchar. Veña. Pero se só viña para Adeus, a casa. señor xuiz. E para a próxima vez recorde que son unha persoa, non un simple trámite. Perdón, pero non entendo. Querenos quitar a casa. Sí, filla. E parecía simpático. Cafeíño, xuiz? Sí, gracias. Xa verá. O mellor café de pota en 60 kilómetros a redonda, dixo eu. Que tal? Vivo a casa? Non entendo, Petróleo. Sabe o que me pasou? Se vai quedar por aquí, habémonos de tratar de ti. Non sei, xuiz? Sí, pareceme ben. Pois iso, sabes o que me pasou cando fun ver a casa? Que pasou? Que a viúva me botou. Claro que María está pasando un mal momento, Pero non o entendo.
É que o seu home Suso desapareciu nun naufraxio haberá 2 anos, Si, extrañoume que fose tan nova sendo viúva. Viúva non é, é muller dun desaparecido, viúva non é. Se pasaron xa 2 anos. Pero non é legalmente viúva, non ten dereito a cobrar a pensión de viúvedez. Se o corpo non aparece, ten que pasar unha temporada grande ata que a declaren legalmente viúva. Vostede, ti, deberíalo saber, é xuiz. Xa, o que pasa é que non estou moi posto en tema de naufraxos. Pero iso non é razón para que me bote da súa casa. É que ese non é o problema. O problema, claro, ela e máis Suso, el chamábase así, Suso Maroto, pediron un crédito para facer unhas reformas na casa. E agora ela ten que facer fronte a hipoteca. Ou seja que non ten ingresos. Non, ingresos ten. Traballa na de Celia, aí no supermercado, pero co que gaña non lle dá nin pros intereses. Xa, pero sigo sen entender por que me botou da súa casa. Eu non lle teño culpa do seu problema. Sí. E dis que se puxo como unha fera corrupta. En canto lle dixen que era o xuiz. O embargo estaba pendente. E só se podía facer efectivo cando houbera un xuiz na vila. Ti non firmarías? Claro que sí. Claro que sí. Onte pasei toda a mañá firmando papéis. Pitusa dixo que era só un trámite. E ela dixo algo de que non era un simple trámite. Eu dixenlle que non era un simple trámite. Non lle deas importar. E despois apareceme aquí. Despois de facer o que fixo. Pois mandei no eu. Eu pensei que axudaba. Xa me dixeches, pero ese home non ten sentido ningún. Muller, seguro que non foi culpa dele. Ademais, se viña para alugar a casa... Pero en que cabeza cabe que alugue unha casa que está pendente de embargo? É precisamente por unha firma dele. Pero ti estás segura de que firmou? Claro que firmou, dixo unha pitusa. Tens que ser práctica, María. Se ven Couto para firmar os papéis, non o dubides. Xa o chamei. Vai vir hoxe pola mañán. Pero que me preocupa é Iria, que non entende que teñamos que vender a casa. A mí non me fai gracia, pero non vexo eu que che quede outra, Se ainda se molestase en falar comigo. Esquecio xa. Se cadra nin sabía o que firmaba. Como non vai saber o que firma? É o seu traballo. Marcho para o dispensario. Volvo pola tarde para saber como foi todo, vale? E ánimo, que non se acaba o mundo. Hasta logo. Firmei os papéis case sen mirar. Agora xa está, non lle deas máis voltas. Acabouse. Xa, pero mírate que maneira de empezar a traballar, quitarle a casa a unha viúva. É que o peor non é iso, o peor é que lle das a Couto. Pero que pasa co Couto ese que tan mal vos cae a todos? Non, é que Couto é dono de medio Portosás, é armador, é constructor, é dono dunha conserveira, ten unhas leis... Iso non ten nada de malo. Home, pero tampouco é bo que unha persoa soa teña tanto poder na vila. A única que lle fai fronte é Celia, a alcaldesa, a dona do súper no que traballa María. E por que ten tanto empeño en mercarlle a casa a María? Porque dis que Couto mercou todos os terreos desa zona para facer uns apartamentos ou algo así. A casa de María está no medio. Entendo. Pode que algo de soca meteras, Xa, home. Que estas cousas hai nas que valorar, xuiz. Non se lle pode quitar a casa a alguén así como así, Home, xuiz. Por fin o topa. Outra cousa que fixen mal. Se lle dixen que me mataron 2 galiñas. Pero iso non é máis que a punta do iceberg. O problema é que agora van vir por min. Non se preocupe, señor Currás. Pagaránlle as súas galiñas, de acordo? Quen, vostede? A boa navalla. As galiñas tenas que pagar o que as atropelou ou que? Ti que ladiño non estabas máis guapo, chapapote. Vana. Ten que desculparme polo meu comportamento de onte, señor Currás. Pero é que cando chegou estaba firmando un feixe de papéis e ainda ia pola metade cando vostede apareceu. Pola metade. Onde vai? Teño que ir correndo xulgado. Ainda hai unha posibilidade. Xuiz, vaime escapar outra vez. Vai recibir vostede unha satisfacción polo das súas galiñas. De acordo? Xúrolle. Ponme a chaqueta! Me caje. Aquí polas boas non se saca nada, petróleo. A estas alturas, se fora o trasido, xa me tiña pagado pola conta que lle ten. A Pepe de Maruca, como se puxera farruco, non lle marcaba o voltímetro. Pero un xuiz? Como vas a ameazar un xuiz?
para que amañe este xustiza. Que lle metes a respeta nun ollo. Estás alobado completamente, Baristo. Completamente. Boa, alobado sí. Alobado sí. O xuiz xa firmou os papéis. Xa o sei. O contrato leva data donte. É un contrato particular. A oferta é a que falamos. Se firmas agora, non haberá que pasar pola poxa. Vas comprar a casa? Iria, non podemos facer outra cousa. Se non a vendemos agora vai ser peor. Pero non é xusto. Non nos podes deixar sen casa. Non vos vou deixar sen casa, vou vola comprar. E con eses cartos vos podedes comprar outra. Pero eu quero esta. Ramón, podes nos deixar falar un momentiño? Está ben. A ver, corazón. Mira, eu non podo facer outra cousa. Se poidera, farío. Pero se non a vendemos, despois vai ser peor. Pero para que quer couto esta casa se xa ten unha ben grande? Para construir, vou facer uns apartamentos moi bonitos. Gustaríache vivir nun deles? Vaina tirar? Con piscina, cancha de tenis... Podemos reservar un. María, fagoche vos preso. Mira, Ramón, non lo poñas máis difícil. Hola, Pitusa. Ocorre algo, xuiz? Agora non podo falar, teño presa. Díxenlle que eses papéis tiñan certa urxencia, pero tampouco tanta. Aquí están, son estes. Menos mal, están sen firmar. Xos firmará. Por que non senta e le con calma? Propiedade Xesús Maroto, María Ares... Si, María Ares estivo ante aquí. Viña a preguntar... Xuiz, estáme facendo caso? Sí, son estes, teño que marchar. Agarde, xuiz. Agora non podo, Pitusa, xa me contará, vale? Xuiz novato... Non quero un apartamento con piscina, quero a miña casa. Mellor marcho para que fales coa nena. Volvo dentro dun momento. Non volvas. Non marche, Ramón. Damos papéis. Pero, mamá... Iria, non me seas caprichosa. Non hai outra solución. Canto antes acabemos con isto, mellor. Ala, o que faltaba. Non lle dirías ti que viñes para convencerme? Non, veño para dicirlle que estiven revisando... Non me ten que dicir nada. Xa vou firmar. Non o faga. A orde de embargo está sen firmar. Pero como? Mire, quero falar con vostede para que me conte persoalmente o caso. Non hai nada que contar. Fixenlle unha oferta e vai firmar. Espera, Ramón. Déxame falar co xuiz. Pero eso non cambia nada. Iso teño que decidilo eu. Verá, o meu home desapareciu hai 2 anos no mar. Antes deso, hipotecaramos a casa para poder facer reformas. O caso é que, despois do desuso, tiveña que facer fronte á hipoteca eu soa. E non pediu unha pensión. Non. As pensións pídenas as viúvas e eu ainda non son viúva, son unha muller dun desaparecido. Sí, comprendo. Xa me explicaron algo diso. Que o comprenda non chega. Legalmente a cousa non cambia. Legalmente non, pero eu podo botar unha man. Segue alugando a planta de arriba. Home, eu non sei. Co aluguer pouco vai solucionar. Estou disposto a pagar 1 ano por adiantado. A sentencia do caso do seu home ten que sair antes. Pero se ainda non viu a casa, tampouco falamos do prezo. Sei que vai ser razoable. Fíome de vostede. Acepta. É que... Non lle vou dar problemas. Deítome cedo e comprometo meter a casa limpa. A que esperas? Vale, trato feito. Isto non vai quedar así, xuiz. Vou no denunciar. Faga. Non ten nada contra min. Gracias. Seguro que non se está metendo ningún problema legal facendo todo isto. Non. Como vai ter problemas legais se o xuiz? Non se preocupe, María. Couto non pode facer nada contra min, polo menos legalmente. Creo. Pois realmente non me arrepinto para nada de coller a casa sen vela, Está moito mellor do que esperaba. Alégrome. Sinto, Berta, pero vai ter que seguir subindo ata aquí para vernos. Pois que lle imos facer? Xa tes todo a bordo. Gracias. Eu marcho que teño a Manjo atendendo o bar. A última vez que o deixei ali, non se acordou que tiña que cobrar as copas. Xa estaba toda a bisbarra, pim. Veste, Berta? Non, vou quedar un poquinho máis.
Ainda queda unha pouca caldeirada por aí. Perdoade, pero por moito que me custa admitilo, de bezo polos guisos de petróleo. Vémonos, Ata Saboriño. mañá. Andrés, non tes mantas. Pois tes razón. Non se me ocorreu pedir que mas mandasen. Baixo por unhas. Sí, colla aquelas que están no roupeiro. Non é necesario, de verdade. Non vai ser necesario. Pensa que eu vou deixar dormir sen mantas? Hai que dormir abrigado, senón podes coller un catarro. Gracias. Parece que lle cae simpático. E a min tamén. Pois nada, xa estou instalado. Eu ainda non o podo crer. E pensar que a estas horas teria que estar facendo as maletas. En cambio, a min tócame desfacer as miñas. Teño que pedir desculpas. Non se ten que disculpar por nada. Recorda que casa deixos en casa. Ten razón, pero se a conserva gracias a vostede. Non sei como lle podo agradecer. Queda algo dese biscoito, que fai? Sí, quero un anaquiño. Agradecería yo moito. Mire, traio café ou chocolate. Tamén teño licor de caramiñas. Non, gracias. De veras, non sei como lle podo agradecer. Pois traéndome ese biscoito antes de que estea a receso. Agora mesmo yo traio. Gracias, María. Unha nova vida. Pitusa, mira que esa túsora. Estaban ali mortas. Mortas. Non puiden impedir que entrase, señor Suís. Non se preocupe, Pitusa. Que tal, señor Currás? Eso dixo eu. Ben, prometinlle que ia facer xustiza e vai na ter. Eso espero, excelencia. Señoría. Que dalle. Pitusa, pódenos deixar sós? Ben, vamos ao tema. Canto pensa que poden custar as galiñas? É moi difícil calcular. Xa non é o valor que teñen, é o cariño que se lle vai collendo, valas criando e... 5.000? 5.000 parecelle ben? É lo que as quer pagar vostede? Sente. Non, estou ben así, gracias. Verá, señor Currás, o outro día, cando cheguei a Portozás, pois nada, que atropelei unhas galiñas. Non quero dicir que foran as súas, pero xa me entende. Claro. Non, igual non eran as miñas, claro. Non, xa entendo. Pois, tranquilo, señoría? Por ser vostede, non o vou denunciar. Gracias, Currás. 5.000 está ben, entón? 5.000 estaba ben, se foran jaliñas normais, pero claro, estas jaliñas non... Andaban seibres polo lugar. Jaliñas que non tiñan nin hora para entrar no jaliñeiro. 6 estaba ben, se foran jaliñas, claro, pero a Pepita, por exemplo, poñedora como ela soa, ovos de 2 xemas. E a Roberta, que tiña un entendimento que ese non era entendimento de jaliña. Xa, unha galiña intelectual, non? Intelectual é pouco, xuiz. Unha jaliña, con dicirlle que ata se entendía perfectamente co raposo. 8 onde atope ora unhas jaliñas desas. En que feira atopa unhas jaliñas iguais? 10, non teño máis, Currás, 10.000. 10, algo máis ainda de ter, pero... Está ben. Ímolo deixar así. E dixolle unha cousa. Vou ben contento daqui. Sí, señor. Ás veces, sendo honrado, tamén se fan bons negocios. Se vostede o di, Currás. Furtivo sacándolle cartos ao Suís. Bueno,